A Asociación pola Defensa da Ría explicou esta mañá as alegacións feitas ao anteproxecto do novo emisario submarino. A asociación presentou unha emenda á totalidade, xa que no documento queda claro que sería necesaria unha nova EDAR con maior capacidade que a actual, da que non se coñece proxecto. A autorización deste emisario estaría implicando de forma indirecta a construción dunha nova EDAR que non se puso a información pública e, por tanto, entendemos que o primeiro que hai que facer é retirar este anteproxecto, presentar a información pública e someter a información pública o proxecto desa nova EDAR, dos placeres, e no caso de seren aprobada esta nova EDAR, entón reiniciar de novo o procedimento de sometemento a información pública do emisario submarino. Ademais, presentaron un bloque de 15 alegacións nas que abordan puntos concretos do anteproxecto que é necesario modificar, xa que as decisións non están xustificadas e están definidas en base á dispersión da contaminación por coliformes, que non é, segundo eles, o peor problema de contaminación das augas da ría. A preocupación da Xunta de Galicia debería estar centrada máis, por unha banda, na contaminación por materia orgánica e por nutrientes, e por outra banda, pola exixencia a todas as augas residuais que chegan á depuradora e que logo van ao emisario, a que cando entran no emisario cumplan estritamente a legislación en materia de aguas residuais urbanas, en materia de calidade das augas de baño e en materia de calidade das augas para cultivos de moluscos. O novo emisario non sería necesario, argumenta o grupo ecoloxista, se as augas que chegan a el o fixeran cumprindo a legislación. A APDR optaría por redes separativas para as augas residuais urbanas e a mellora da rede de saneamento en canto a estanqueidade, para que non cheguen a edar a auga salgada, pluviais ou de mananciais. Eles o que din, unha vez máis, para curarse en saúde, a redes sempre vai entrar auga de chuvia, sempre vai entrar auga, vai haber percolacións, vai haber cousas, e, polo tanto, o que temos é que calcular que se poda asumir. Nos entendemos que non, que o que hai que facer é facer unha rede separativa e que leve só auga de cidades urbanas. Tanto o trazado como ao punto final do emisario afectarían os bancos marisqueiros de Praceres e Lourizán e o entorno das praias de Portocelo, Mogore e Aguete, polo que consideran que sería mellor empregar o emisario actual ata a illa de Tambo e só modificar o tramo final. Habería unha segunda posibilidade. Non se pode facer un emisario que chegue utilizando o actual hasta a illa de Tambo e desde aí se prolongue cara a unha zona que se considere que sexa mellor, que pode ser cara ao Porto de Marín, pero evitando o gasto innecesario de facer un novo emisario completo e evitando tamén todos os problemas que teñen a construción da parte inicial do emisario sobre os bancos marisqueiros. A APDR considera que non é necesaria unha novedad, senón que hai que mellorar a tecnoloxía da actual. Está comprobado que nin o sistema de descontaminación da contaminación microbiolóxica, nin o sistema que teñen para reducir a carga orgánica está funcionando. Por lo tanto, o que hai que facer é revisar a tecnoloxía e modificar a tecnoloxía de maneira que funcione. Consideran, ademais, que non contemplar a construción de novas depuradoras non ten razóns técnicas, senón económicas. É certo que hai un condicionante que é importante, que todas as redes de saneamento destes concellos están dirixidas cara a edar dos placeres. Facer novas depuradoras implicaría, entre outras cousas, facer novas redes de saneamento ou redirixir as que hai en cara a outra dirección. Pero eso non é unha razón técnica que xustifique que non se podan facer. En todo caso, é unha razón económica. Engaden que a cámara de carga e bombeo que se prevé nos recheos dos placeres remataría co pouco espazo que queda aberto ao mar no barrio.